En materia viaria, os socialistas inciden na autovía do Barbancea nas estradas de titularidade autonómica ao seu paso polo concello, especialmente nos treitos que rexistran maior sinistralidade. Ademais do tramo entre Taragoña e o límite co concello de Dodro na vía de alta capacidade, chaman a atención sobre as numerosas incidencias rexistradas no cruce de Taragoña e Muiños na AC305. Cales son as situacións que vai a acometer a Xunta de Galicia en esas obras que anunciou con respecto a ese tramo que lle corresponde ao Concello de Rianxo, e que teñamos a tranquilidade de que se van a facer e a cometer as actuacións que lle correspondan para garantir realmente a seguridade á xente que pasa polo noso concello. Outros dos puntos que destacábamos era o cruce comúnmente chamado cruce de Muiños, e que xa levamos moito tempo sin o semáforo activo. É dicir, a discusión non é se o semáforo ten que estar activo ou non, o que temos que poñer encima da mesa é que se non é viable ou o Concello entende que non é interesante para o noso Concello que aí haxa unha forma de regular o tráfico, bueno, pois que nos presenten un informe onde digan que eso técnicamente pois non é viable e que ese cruce se pode xestionar perfectamente sin semáforo. Durante a reunión, os socialistas plantexarán tamén a necesidade de artellar medidas a nivel municipal para incrementar a seguridade cidadá, demanda maior presenza policial en zonas conflictivas. Que hai puntos conflictivos que toda a veciñanza o sabe e todo o Concello sabe que temos que poñer o foco de atención en eles. Nós se dixemos nun pleno 3 puntos moi importantes que hai no noso Concello. Unha é que o sabe todo o mundo, que é esa famosa calle dos Parches, onde hai unha ocupación dun edificio, e o que lle reclamamos neste caso ao Concello e á Policía Local é que se incrementa a vigilancia sobre esa zona, así como outros puntos onde sabemos que se está executando accións e actividades que non corresponden ca seguridade veciñal. Falamos do trapicheo e creemos que temos que ser intensos en esas accións e darlle a tranquilidade, insisto, unha vez máis á veciñanza de que a labor administrativa se está executando de forma correcta. A xuntanza terá lugar o próximo 3 de febreiro. 17 días despois, recalcan os socialistas de que presentarán a súa solicitude. Nos gusta, nos encanta de que nos conceda esa reunión, pero consideramos que os plazos podían ser un poquinho máis cortos porque, entre outras cousas, creo que hai interés para a veciñanza que se poida solventar esta situación.